Unha muñeira recollida no concello de Vimianzo, no lugar de Carantoña. A estrutura deste baile é sixela, composta por descanso, punta e volta, sendo o guía que marca todos os cambios. A dificultade reside no bailar, xa que todos os puntos eran realizados con moitísima tensión nas pernas, pero ao mesmo tempo con moita delicadeza. Queremos agradecer ao colectivo de Recolleita Ruote a súa colaboración na reconstrucción desta muñeira e do ensaio que acaban de bailar. Sen máis, Muñeira de Carantoña.